Comercios e hostalería de Ribeira volven a ser foco de roubos. Fin de semana de atracos e intentos de asaltos que despertan ainda máis intranquilidade entre a veciñanza. Os roubos e os intentos de asaltar o interior de comercios e locais hostaleiros repetíronse esta fin de semana en Ribeira. A madrugada do sábado deixou un roubo e 2 intentos. Unha tenda de pintura situada ao carón do auditorio municipal foi a primeira en caer ás 3:30 da madrugada do sábado. O delincuente, gravado das cámaras de vixilancia, rompeu un cristal para acceder ao seu interior e levarse a caixa registradora con máis de 400 euros. Tamén intentaron entrar na confitería Dominga, rompendo tamén un dos seus cristais cunha tapa de alcantarilla, pero os cacos non chegaron a entrar. O mesmo pasou en Deportes Alia, roubo que quedou en intento. E a plena luz do día, o sábado pola mañá, un coñecido delincuente roubou arredor de 120 euros da caixa dunha tenda de deporte ribeirense. Fíxose pasar por un cliente pedindo un artigo en concreto e aproveitou que o encargado foi a buscalo para levarse os cartos. Os roubos non cesan e a veciñanza de Ribeira séntese insegura polas rúas e tamén con medo. Ou cando non che tiran por o bolso, pero se che tiran por o bolso, sabes ti é máis o bolso. En Ribeira hai moito ratero. Hai moito roubo, é verdad que me dá un pouco de medo sair á calle de noite, á noitiña. Ahora mismo un pouco, por cualquiera de las zonas en las que vayas ahora. Es que non sabes con lo que te vas a encontrar ahora mismo. Apunta que antes si sentía segura polas rúas de Ribeira, pero agora non. Pero hay zonas, ahora es que cualquier zona, antes tenías localizadas las zonas, ahora da igual. Ahora por donde vayas oyes, oye, pues entró y robó, oye, pues entró o me abordan por la calle y si no te paras o si no das. Son moitas as voces que reclaman unha maior presenza policial nas rúas para que a xente se sinta máis segura e protexida. Podía estar un pouco máis segura. Además, tamén ainda non é ese o problema, é que os metan na cárcel e salen por outro lado. Ese é o problema. Entendes? Gustaría un poquito más, sí, o por lo menos que se vea controlando las zonas. Ahora los ves en cualquier sitio, en el paseo. Un domingo a las 4 de la tarde o en determinadas zonas en momentos moi puntuales, a mí non me soluciona. A inseguridade medra en Ribeira entre comerciantes e hostaleiros, pero tamén entre a veciñanza.